Saúdos, señoras e señores, nova cita ca información aquí en Badalnovas, que comenzamos como cada día cos nosos titulares. A oferta termal, a gastronomía e o patrimonio natural e cultural, principais propostas no Carballiño en Fitur. A Xunta de Galicia autoriza a contratación con carácter temporal de 12 auxiliares da Policía Local. O Círculo Máxico Auriense, Magos do Ribeiro e Amigos da Maxia organizan o San Juan Bosco os próximos días 1 e 2 de febreiro. Como lles decíamos, a oferta termal, a gastronomía e o patrimonio natural e cultural, principais propostas do Carballiño en Fitur. O Concello do Carballiño expuxo na Feira Internacional de Turismo, Fitur, que se celebra en Madrid, as súas propostas para a promoción do turismo durante este ano 2020, que son a oferta termal, a gastronomía e o patrimonio natural e cultural. Nun acto que tuvo lugar este xoves no stand de Galicia e dentro dunha iniciativa do Xeodestino Ribeiro Carballiño. O tenente de alcalde e concelleiro de turismo Manuel Dacal falou das propiedades terapéuticas das augas dos balnearios carballiñeses en contraposición a outras ofertas termais baseadas máis no relás que na curación de doenzas. Destacou o proceso da modernización recente do balneario das Caldas de Partovia e a ampliación das instalacións que vai acometer o gran balneario, segundo o proxecto do prestixioso arquitecto Manuel Gallego Joreto. Premio Nacional de Arquitectura tamén se referiu ao Bañiño de Arcos. Como lles decíamos, o concelleiro de Turismo, Manuel Dacal, falábanos desta aposta en Fitur da promoción do Carballiño e o Ribeiro. Tamén fixo o presidente do Xeodestino, Francisco Fernández. Pois é decir que estamos orgullosos de haber conseguido aglutinar a 21 concellos en torno á promoción turística deses concellos. Estamos intentando darlle un pulo máis este ano e agora están, vaise salir a pública a concesión da renovación dos novos geodestinos. Entonces, pues nós estamos encantados, todos como está funcionando, estamos peleando por eso. Este ano optamos porque si o somos o corazón termal, Carballiño Ribeiro, o corazón termal, porque creemos é certo que temos a maioría dos establecimientos termais e balnearios de toda a provincia. Efectivamente, como non, co seu destino Carballiño Ribeiro, temos que vender todo, non? Ser vos vendedores, darlle un empuxón definitivo a esa comunidade grande que temos no Ribeiro e Carballiño, e que empecen a visitarnos, porque é unha zona oculta todavía que temos que dar a conocer cuanto máis mellor. Este é un escaparate impresionante. Que valoración fai da alcalde de Fitur, que leva vostede vindo moitos anos? Fala de un escaparate bo, non? Sí, é un gran escaparate. Que pasa? Nós como concello, tú sabes, aquí ves grandes ciudades, ves grandes comunidades. Vimos con Fitur, a Axencia de Turismo de Galicia. Na presentación de Fitur no Xeodestino Carballiño o Ribeiro, o concelleiro de Turismo Manuel Dacal compartiu o estrado con un presidente do Xeodestino o Ribeiro o Carballiño, Francisco Fernández, o alcalde de Ribadavia, César Fernández, a concelleira de Turismo de Boborás, o presidente da Ruta do Viño do Ribeiro, Juan Manuel Casares, e a delegada territorial da Xunta en Ourense, Marisol Díaz. E tamén se referiu aos tres pilares que sosteñen xunto co termalismo a oferta turística do Carballiño, como son a gastronomía, o patrimonio natural e o cultural. Badalnovas tamén tuvo a oportunidade de falar ca delegada da Xunta, Marisol Díaz, sobre a internacionalidade da Festa
do cocido en Lalín. Aínda que teño que decir que non é a miña provincia, todo o que sea falar de Galicia, por suposto, benvido sexa. Acabámonos de enterar hai prácticamente 15-20 minutos que o acaba de anunciar o Conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, no stand promocional de Pontevedra Norte, coa presencia de Xosé Crespo, alcalde de Lalín, o que lle transmito a miña noraboa. Esperemos celebrar todos, como non, esa feira internacional xa que é a Festa do Cocido de Lalín. Nós no Carballiño tamén quixéramos celebrar a Festa do Pulpo. Temos posibilidades ou non? A Festa do Pulpo xa é unha festa de interés, vamos, nacional, internacional. A ver, polo nacional. Eu creo que a cantidad de xente que move a Festa do Pulpo xa é indicativa da importancia que ten para a nosa provincia. Tamén ali en Fitur falamos co concelleiro Diego Fernández, o presidente da Mancomunidade Lito Cerdeira e a deputada Marina Ortega, o presidente da Ruta do Viño Juan Manuel Casares. Pero tamén a súa comarca, dende logo, pois, dende o Carballiño, unha comarca forte, un ribeiro forte, nós tamén temos comarcas que están dentro desta denominación, pero dende logo todo o que axude a construir un conxunto de ideas, de propostas para traer o turista á nosa provincia, sen dúbida vai ser bo para Carballiño. Agora estamos tamén ca Ribeira Sacra, vemos como está collendo moita potencia. Dende logo para Carballiño é moi positivo que Ourense volva a recoller esa forza que se está perdendo nos últimos anos. É importante estar en Fitur e ter presencia porque moitísima, bueno, falaba con outros representantes institucionais e sí que é verdade que ter aquí presencia non é tan fácil como pensamos. Non é algo sinxelo porque requiere dun compromiso institucional e tamén dunhas claves que moita xente, pois moitos concellos non teñen a posibilidade de estar aquí e para nós, pois lóxicamente un orgullo poder estar nunha feira internacional do turismo aquí en Madrid e levar o nome do Carballiño e ver como vedes aí, que seguro que o gravachedes, o pulpo que representa tamén os nosos valores. Sí, eu creo que as dúas comarcas, tanto Carballiño e Ribeiro, debemos ir un pouquiño da mau e promocionarnos conxuntamente, porque aunque somos dúas comarcas, temos un eixe en común que podemos denominar a auga, o viño e a pedra, son os tres nosos eixos en común, entonces debemos ir da mau, e este é un escaparate onde nos damos a conocer, que xa levamos anos vindo, e creo que, bueno, que é bastante bo vir. Sí, efectivamente, como conservador, pero fundamentalmente como Ruta do Viño, como socios aliados do Xeodestino, da Diputación e o Consello Regulador, que, como sabes, o ano pasado puxemos en marcha unha marca propia enoturística que é o Camiño do Viño, Ruta do Viño do Ribeiro, e hoxe pois vimos un pouco a promocionar basicamente centrándonos na parte termal. Ourense todos sabemos que é unha provincia termal e neste momento a maior potencia termal real que hai na provincia de Ourense e, por suposto, a comarca do Ribeiro e o Carballiño. No día de onte tamén se presentaba en Fitur, máis concretamente Espourense presentaba en Fitur Termatalia 2020, adicada este ano a Entre Ríos, Arxentina. Termatalia arrinca en Fitur a promoción en Europa da súa quinta edición en América Latina. A elección de Entre Ríos como sede ben determinada polo feito de que a provincia arxentina con maior número de establecementos termais, un total de 16 repartidos en 14 localidades. Non en balde, Entre Ríos foi declarada por lei en 2015 como capital nacional dos circuitos termais. A 20 edición desta cita celebrarase entre os días 17 e 18 de setembro de 2020 e convocará a profesionais de máis de 25 países que ratificarán o seu papel de ponte termal entre Europa e a América Latina, incorporando progresivamente a novos mercados de Oriente Próximo e Asia-Pacífico. Como é habitual no programa científico e académico desta cita, dará comenzo un día antes, o 16 de setembro, co Encontro Internacional sobre Auga e Termalismo que se celebrará xa a súa 15 edición. Haberá, ademais, posturs para coñecer os centros termais da provincia.
E así nos contaba todos os detalles a directora de Espourense, Edma González. Falounos desta nova aposta por Latinoamérica e Termatalia. Santiago del Estero ha sido un socio estratégico de la Fundación Expourense desde el año 2014, en que hicimos por primera vez Termatalia en esta provincia, en concreto en la ciudad termal de Termas de Riondo, y desde entonces venimos con un acompañamiento en el desarrollo del producto turístico termal, y hemos tenido también la posibilidad de hacer otros intercambios de experiencias también con Galicia, con la región que representamos, con otros de los productos turísticos como pueden ser golf, y continuaremos dando pasos incluso en turismo religioso, ya que son varios aquellos que nos unen, y tenemos que aprovechar esas fortalezas y esa cooperación institucional que se ha establecido también incluso con el sector privado, que ya venimos desde hace años trabajando con la filial de FEGRA de Termas de Riondo, para apoyar siempre desde España y para Europa todas las acciones que el Gobierno de Santiago del Estero desarrolle aquí. Tamén se presentaba en Fitur Xantar. Esta cita será entre o día 5 e o 9 de febreiro. Xantar 2020 foi presentado tamén en Fitur, Madrid, como a única feira internacional de turismo gastronómico de España e unha das 4 internacionais de turismo do país. Xantar celebra a súa 21ª edición en Ourense entre o 5 e o 9 de febreiro e presentará un completo programa de actividades e cunha ampla oferta en restauración e proxectará unha viaxe de calidade e sustentabilidade do turismo etnogastronómico da Península Ibérica. A tradicional e estreita cooperación transfronteriza con Portugal convivirá tamén coa cooperación iberoamericana, xa que está confirmada a presenza nesta edición de delegacións de profesionais da gastronomía e do turismo de países como México, Costa Rica, Colombia ou Perú. Na que respecta ás actividades de Xantar, reunirá a recoñecidos chefs de 5 países que impartirán talleres de cociña en directo enmarcados no Encontro Internacional de Gastronomía Saudable e Sustentable, que ofrecerá ao público máis de 150 experiencias. E boas novas, porque a Xunta de Galicia autoriza a contratación con carácter temporal de 12 auxiliares da Policía Local. A Vicepresidencia e Consellería de Presidencia, Administracións Públicas e Xustiza da Xunta de Galicia ven a remitir ao Concello do Carballiño a autorización para contratar a 12 auxiliares de Policía Local por un período de 6 meses. 6 efectivos incorporaránse no mes de marzo e outros 6 o farán a partires do mes de xullo, tamén por un período de 6 meses, polo que nos meses de xullo e agosto a plantilla da Policía Local do Carballiño verase incrementada en 12 auxiliares máis. A Dirección Xeral de Emerxencias e Interior comunica que neste intre xa está realizado a selección dos 6 auxiliares temporais para reincorporarse no mes de marzo. Manuel Sotelo, concelleiro de Interior e Policía Local, asegura que se trata dunha noticia moi positiva, pois permitirá ao Concello incrementar significativamente os efectivos cos que conta a Policía Local no Carballiño, podendo asumir con moita garantía as necesidades do período do ano con maior número de eventos e afluencia de visitantes. Así mesmo, o concelleiro agradece que a Dirección Xeral de Emerxencias e Interior tivese en conta e que autorice a petición realizada polo Concello do Carballiño para a contratación destas 12 prazas de persoal auxiliar con carácter temporal.
A Xunta de Galicia e o Concello de Beariz impulsan o rexistro e conservación das masas frondosas autóctonas deste municipio ourensán. O director xeral de Planificación e Ordenación Forestal, José Luis Chan, nacido no Carballiño, desprazouse ata Beariz para coñecer sobre o terreo as masas de frondosas autóctonas deste concello ourensán. A visita do director, que estivo acompañado polo alcalde da localidade, Manuel Prado, serviu para impulsar os trámites de inscripción destes espazos no recentemente creado Rexistro de Masas Consolidadas de Frondosas Autóctonas. O decreto que regulariza este rexistro publicouse o pasado día 8 de xaneiro no Diario Oficial de Galicia, co obxectivo de mellorar a conservación e posta en valor destas masas, formadas por especies de grande interese como carballos, castiñeiros, cerquiños e bidueiros, como recurso económico, social e ambiental de Galicia. O Círculo Máxico Auriense, Magos do Ribeiro e Amigos da Maxia organizan o San Juan Bosco os próximos días 1 e 2 de febreiro. O programa para o sábado día 1 será dun taller de maxia para nenos con Mago Fernando Moreno a un prezo de 5 euros. Terá lugar no Apartahotel Arenteiro. As actuacións nos locais da hostelería serán o sábado e o domingo. Tamén o domingo, dentro das actividades paralelas, terá lugar unha tradicional misa na Igrexa do Centro, unha conferencia a cargo dun mago Migue no Apartahotel Arenteiro e un xantar de confraternidade no restaurante Fuchela. Como lles decíamos, en Entre Nós teñen vostedes a posibilidade de ver a entrevista íntegra, pero agora ofrecémoslle pois unhas declaracións onde nos falou deste programa pois o mago, o gran mago Le Martín. Bueno, nós somos membros do Círculo Máxico Ourense, que é unha das 3 asociacións. Outra é Magos do Ribeiro e outra é Club de Amigos da Magia de Chaves. Nós, antigamente, pois, 10 anos atrás, facíamos cenas de Nadal. Complicábase que si esta fecha, que si a outra, tal e cual. Entonces decidimos dicir, bueno, pois vamos a celebrar San Juan Bosco, que é o 31 de enero. A maioría da xente pois xa non tiña compromisos nin familiares, nin artísticos, e empezamos pois xuntándonos en Carballiño facendo unha cena que foi arriba no Veracruz, na parrillada Veracruz. Pero non na parrillada, bueno, non sei o nombre, es la plaza de San Ramón, la parrillada esa, que antes tenía outro nombre, ahora era San Andrés. Pois empezamos aí, hicimos tal, e al terminar la cena, pois dijimos, bueno, pues vamos a hacer unos juegos por aí. Entonces fuimos a unos serie de locales e tal, e funcionou moi ben, e dijimos, bueno, pues... Cunha resposta moi grata, decidiste despois leválo a... Continuar aí, entonces dijimos, bueno, pues lo que vamos a hacer es, vamos a levar un pouco a maxia a xente, ir polos locales, despois, evidentemente, vamos ter a nosa comida de fraternidade, que, bueno, facémola o domingo. Tamén o mago Fernando Moreno estivo connosco para contarnos en que iba a consistir todos os detalles deste taller para nenos. El taller normalmente se organiza por edades, ¿no? Por ejemplo, se suele empezar de 6 a 9 años, luego de 9 a 11 y a partir de 11, ¿no? Entonces, por nivel, porque claro, el niño, por ejemplo, es un taller que está basado, digamos, un poco en bricolaje mágico, ¿no? Vamos a estar cortando, pegando, con gomitas, con clips, son juegos así sencillitos, ¿no? De bricolaje, ¿no? Y los niños van a construir, por ejemplo, una varita mágica de cartón, luego vamos a hacer juegos como con cartas, ¿sabes? Depende un poco de la edad de los niños, pues vamos empezando con eso y hasta que van cogiendo un poquito. Y claro, hay niños que a lo mejor no saben recortar, otros que no tal, a los pequeñitos ya no les dejo las tijeras, ¿no? Se las dejo a los mayores y así ya vamos viendo un poco... El repertorio que tiene es amplio. Es amplio, sí. Le damos unas fichas también, que luego sí se las enseño, con cada juego, para que se lo lleven incluso a casa, por si quieren luego refrescar.
les daremos logo al final un diploma de que han aprendido a hacer juegos para sus familiares. Saben vostedes que para o día 1 e 2 de febreiro, que xa está ao caer, temos unha ampla cartelería para a Maxia, non se o perdan. Seguimos, porque o domingo, día 26, terá lugar unha nova edición da Festa do Cocido en San Paio, concello Maside. E tamén lembrar algo moi importante, que o vindeiro sábado 25 de xaneiro terá lugar esa segunda edición, esa segunda andaina nocturna en Partovia. Será unha andaina de 12 km de dificultade media, consistente nunha ruta circular e un ritmo libre. A saída terá lugar ás 9 da noite dende o local social das Cavadas. E pasamos á sección de deportes. Decirles a todos vostedes que o Arenteiro enfrontarase ao Bergantiños nun encontro nos que os de Gelucho teñen que sumar 3 puntos para alexarse da zona de descenso. Será ás 4:30 da tarde o domingo en Espiñedo. E o Sporting Carballiño enfrontarase ao Bande. Será tamén o domingo ás 4:30 da tarde no campo da Uceira. Os de Mindo deben gañar cómodamente o Bande, que está penúltimo na primeira de Galicia. Tempo para abolecer, porque o novo cine de Leiro proxecta 3 películas dende o venres. Trátase de A Galiña Turuleca, Mujercitas e Malasaña 32. E vamos a ver agora a predición meteorolóxica que nos espera para as vindeiras xornadas. Ceos con nubes e claros en xeral durante os vindeiros días, aínda que ocasionalmente tornarán moi anubrados. Agárdanse precipitacións para o sábado e o domingo e tamén para o luns. As temperaturas serán normais para as mínimas e altas para as máximas en respecto ao habitual desta época do ano, con mínimas en ascenso moderado, aínda que oscilarán en máximas sen cambios. Lembrarlles a todos vostedes que para a xornada vindeira a Farmaza de Garda e a Farmaza Muradas o precisan, que está situada na rúa principal, na rúa María Mosquera. Darlle as grazas a todos vostedes pola súa atención, desexarlles que pasen un estupendo fin de semana. Por favor, teñan moita precaución nas estradas á hora de coller o coche. Nos voltaremos a estar con todos vostedes o vindeiro luns, aquí en Badal Novas. Moitísimas grazas.